O sindicato da CIGA celebra o acordo acadado coa UGT e coa patronal para elaborar o novo convenio do sector da conserva. Dende o sindicato van máis alá e cualifican a este acordo como o mellor convenio da historia do sector. Segundo indican, a Unión Sindical conseguiu que os empresarios aceptasen as súas propostas, incluso en puntos nos que estaban tan afastados como o incremento salarial. Porque é o primer convenio que non perde poder adquisitivo os traballadores e as traballadoras. É o primer convenio que garante o IPC real interanual a final de cada ano da vixencia do convenio. A CIGA tamén sinala que este acordo ten artigos pioneiros, como a creación dunha comisión técnica para eliminar a fenda salarial nun prazo máximo de 4 anos. Un complemento adicional para as categorías feminizadas como son as do grupo 5, encamiñado a rematar a fenda salarial. Insisto, único convenio. A maiores, se conseguiu que o 40% da plantilla de fixas e fixas discontinuas sea o 40%, para ir disminuindo esa fenda salarial. Outro dos puntos nos que as partes estaban moi distantes e finalmente chegaron a un acordo en a xornada laboral. As conserveiras traballarán durante as fins de semana, pero só cos novos traballadores. Que non afecta absolutamente en nada a plantilla actual que están agora mesmo nas empresas. Nada. Porque son contratos de nova creación. Contratos de nova creación. Con un contrato fixo a tempo parcial, a contratación ten que ser pola empresa, non pode ser contratados por ETTs. Ambas partes teñen agora un mes para pechar o acordo. A CIGA xa trasladou o preacordo aos seus afiliados e aos comités para que o ratifiquen. Dende o sindicato tamén anunciaron que cesarán as manifestacións e criticaron a Comisión Obreiras por non sumarse e culpan de mirar exclusivamente polos seus intereses.